Benvidas e benvidos ao videotutorial da Plataforma de Formación de Recursos Galicia. O obxectivo deste tutorial é axudar ao usuario a desenvolverse con fluidez dentro desta plataforma. Ben, o primeiro paso será matricularnos e rexistrarnos no curso ou cursos que sexan do noso interese e que aquí se ofertan. Unha vez inscritos, recibiremos un email de confirmación coas claves de acceso para acceder á plataforma. Por defecto, tanto o usuario como o contrasinal serán o noso DNI coa letra en minúscula. Por suposto, estas claves de acceso son modificables. En caso de esquecer algunha das dúas, poderemos premer nesta extensión e enviaránnos unhas novas ao noso enderezo electrónico. Ben, rexistrámonos, prememos o botón Entrar e accedemos á plataforma. Unha vez dentro, veremos que a interface está disposta en tres partes principais. A parte da esquerda, onde temos o reloxo, o menú Configuración, outros cursos e os nosos cursos. A parte da dereita, composta polo menú Navegación, o calendario, próximos eventos, mensaxes, etc. E a parte central, composta principalmente polas categorías de cursos e polos meus cursos. Nas categorías de cursos, premendo en algunha das categorías, poderemos acceder aos cursos que as conforman. Nos meus cursos, accederemos aos cursos nos que estamos matriculados. E entre estes dous apartados tamén disporemos de un buscador de cursos, onde escribindo o nome completo do curso que queremos acceder, poderemos acceder a él rapidamente. Por outro lado, se queremos modificar os nosos datos persoais, deberemos ir ao menú Configuración, despregar a configuración do meu perfil e premer na opción de Editar o perfil. Unha vez dentro, veremos todos os datos que conforman o noso perfil e poderemos modificalos ao noso antollo. O nome, o apelido, o enderezo electrónico, etc. O idioma, poderemos engadir tamén se queremos unha descripción persoal, os nosos intereses, poñer nomes adicionais e ata poñer unha imaxe de usuario. Para poñer dita imaxe de usuario, só teremos que arrastrar a imaxe dentro desta xanela, soltala e quedará guardada temporalmente. Para facer permanentes os cambios, deberemos premer o botón de actualizar o perfil. Deste xeito, as modificacións quedarán guardadas. Se o que queremos é acceder a un curso, deberemos ir ao menú Navegación e premer nos meus cursos. Ou, por outro lado, poderemos ir ao menú Inicio e premer neste mesmo apartado, como antes vimos. Unha vez aquí, estaremos na vista xeral do curso ou dos cursos onde esteamos matriculados. Accedemos, por exemplo, a este e veremos a súa páxina principal, composta polo panel central e polo panel lateral. No panel central están os distintos recursos que conforman o proceso de aprendizaxe, de temas, actividades, foros, cuestionarios, vínculos, etc. Aparecen os diversos bloques que conforman os distintos módulos e dos que se comporá o curso. Estes módulos poden ser ocultados e ir abríndose a medida que se avanza no mesmo. O primeiro bloque soe ser informativo sobre o programa do curso, con guías, foro de novas, etc. Os demais bloques estarán constituídos polos manuais de contidos, diversas actividades, que poden ser tarefas, cuestionarios, guisas, wikis, etc. Por outro lado, no panel lateral, poderás ver información túa, do curso, das actividades, eventos e as mensaxes que te envían os profesores e os alumnos, etc. Terás que ir picando en cada un dos menús para desplegalo. Logo está o menú Navegación. Neste menú
teremos varias opcións. Por exemplo, a opción de inicio para acceder ao inicio, a miña área personal para acceder á túa páxina persoal, a plataforma e recursos, donde poderemos acceder ao calendario, novedades, blogs, etc. O meu perfil, donde accedemos aos nosos datos de usuario, o curso actual, coas súas opcións, podemos ver os participantes e os distintos módulos cos seus contidos. Teremos tamén a opción dos meus cursos, onde poderemos acceder aos cursos onde estamos matriculados, e cursos en xeral, onde poderemos acceder e ver outro tipo de cursos. Mais abaixo, no menú Configuración, disporemos do apartado Cualificacións, onde disporemos das notas e avaliacións das actividades que realicemos no curso. A medida que afondemos na plataforma e visitemos os seus diferentes elementos, o cabeceiro guiarános mostrando unha barra de navegación que nos dará acceso directo aos distintos apartados que conforman os cursos e que visitamos con anterioridade. Para pechar sesión, antes de abandonar a páxina, recordade premer o botón de saír. Polo contrario, a nosa sesión quedará aberta. Por último, quédame lembrarlles que desde este momento non están sós e soas. O Servizo de Titorías estará sempre atento á súa evolución e avaliará a súa aprendizaxe a partir das actividades deseñadas para tal fin. Está na creatividade de todas as persoas que interveñen na realización desta actividade de teleformación que logre a consecución dos obxectivos propostos para ela. Estamos abertos e abertas aos comentarios e suxestións que poidan realizar dende a opción dos foros. Recibide un cordial saúdo do equipo docente de formación online e benvidos e benvidas.